Medio cento de bombeiros dos consorcios provinciais de toda Galicia ofreceron esta mañá unha fronte común no Parque de Vilagarcía. Exixen que as administracións teñen en conta as súas demandas que pasan por ser recoñecidos como persoal fixo. Unhas condicións que nos queren impoñer. Esas condicións son firmar unhas relacións de postos de traballo e un convenio que eles queren que sea a baixa. É dicir, as nosas precarias condicións que xa temos, eles nos chantaxean, aínda por riba nos siguen chantaxeando para que firmemos eso que nos piden e a cambio darnos o que a lei marca. Esa é outra das cousas que non vamos a permitir, é un dos maiores motivos polo que nos leva a estar aquí agora mesmo. Hai unha sentenza do Tribunal Supremo que avala esta exixencia, pero que nin a Xunta nin as deputacións encargadas de xestionar os consorcios están a aplicar. Tamén reclaman que se negocie un convenio para igualar as súas condicións laborais ás doutros bombeiros de España. Eles traballan 1.800 horas ao ano fronte ás 1.642 que fan noutros puntos do Estado. Un calendario que hai que sumar as horas extra, que poden acadar as 240 anuais. En que a xente tiña que renunciar a estar cas súas familias para vir a traballar para que os mínimos de servicio, os mínimos de garda se cumplisen. 3 míseros bombeiros. Se a xente pensa que con 3 bombeiros se pode estar cuberto, está moi equivocado. Ante esta situación reclaman condicións dignas. Os bombeiros do Consorcio Provincial contra Incendios de Pontevedra comezaron unha folga hai 2 meses. Néganse a facer horas extra para completar os reténs de garda, algo que xa forzou ata en 12 ocasións o peche do Parque de Vilagarcía, entre outros. Agora non desbotan estender esta medida. Xa auguro que vai traer como consecuencia un brao bastante complicado. A Administración, a Xunta de Galicia, vai ter que sacarnos incluso do Pladiga porque non vai haber bombeiros para poder atender e axudar nas labores forestais. Non imos coller teléfonos, non imos facer gardas extras ata que se senten a negociar a nosa fixeza e unhas condicións de traballo dignas. Os responsables de cubrir o servicio non somos nós, é a Administración. Polo tanto, daqui en diante, sexa en Vilagarcía, sexa en Carballiño, sexan Barreiros ou sexan Arteixo, nos van a ver ali chamando a porta como se atrevan a pechar un parque máis. O vindeiro luns os bombeiros están convocados en Santiago a unha asemblea. Celebrarán outra o día 9 en Lugo. O obxectivo é deseñar unha estrategia para decidir o camiño a seguir.